proceso das movilizacións do 8M. As mulleres trans e as identidades non binarias. As mulleres racializadas, as empobrecidas, as que teñen capacidades diversas, as que están recluídas nas cadeas, centros de menores, CIES e institucións psiquiátricas, as xubiladas e pensionistas, as labregas, as traballadoras dos coidados, as traballadoras sexuais e tantas outras mulleridades que fican agora no imaginario hexemónico. Recoñecémonos como parte da clase traballadora. Sobre nós tamén recaen as políticas miserables deste sistema corrupto que funcione e se enriquece a nosa custa. Padecemos como traballadoras e usuarias os recortes e o desmantelamento de servicios públicos naqueles sectores máis feminizados e, por tanto, máis castigados en orzamentos e dotacións, como a sanidade, educación, servicios sociais, a atención a menores, a persoas en situacións de dependencia. A cada ano nós tamén vemos mermadas as condicións materiais de soster as nosas vidas, das nosas familias e afectos, das nosas militancias e proxectos. Pelexamos contra o retroceso dos dereitos fundamentais e da criminalización daquelas que transgredimos os marcos estreitos